justamente esa idea de respeto, de sensibilidad que vos abarcabas, ¿no? Que vos planteabas al principio, la capacidad de escuchar, de entrevistar y no solamente considerarlo como a cualquier tipo de otra fuente, ¿no? O sea, es una persona que nos dedica tiempo, que nos ofrece su vivencia y que de hecho merece, ¿no? que puede, digamos, lo que dice, lo que nos ofrece, lo que nos brinda no es simplemente un documento que encontramos en un archivo que por ende podemos usar así tranquilamente, ¿no? Nos demanda un respeto y una capacidad de escucha que estaría bueno desarrollar, digamos, ¿no? Ahí tenemos uno de los rasgos fundamentales que hace diferente a la historia oral respecto a otra práctica historiográfica, ¿no? Otra metodología, parece. Sí, bueno, é moi interesante o que comenta o compañero da microhistoria, non? Aludindo a esa obra clásica de Guindo que construe, digamos, a principal obra da microhistoria a partir de unha historia fundamentalmente, que é a historia dunha persoa un pouco excepcional, pero para ese entón, claro, non ten a posibilidade de conversar con toda a sociedade de fai uns séculos. Entonces, a partir de unhas fontes, bueno, ni sequera obviamente pode conversar con esta persoa, pero a partir da historia de un personaxe que non é representativo do conxunto, trata de acceder ou de construir unha forma de fazer historia precisamente tendo en consideración as culturas populares, a diferencia de clase. Outra vez aí, esa mesma fonte usada por outro autor non diría o mesmo. En ese sentido, da mesma maneira que calquer tipo de fonte documental de calquera clase a ollos de un investigador ao mellor non conta o mesmo que a ollos de outro, as fontes orais acontece o mesmo. Entonces, non, es que en fin dicilo, pero tamén consultei obviamente pois fondos os que contamos naquele momento histórico, hoxe condensados en Terra Memoria, que nos vai comentar Nereida despois, e tamén libros de autores que recollen entrevistas feitas por eles, eles, digamos, fan unha interpretación desas entrevistas, pero mellor tempo despois, ou nese momento, outro investigador ou investigadora con outras preguntas ou con outro enfoque pode extraer máis cousas, non? Moitas veces as mesmas fontes, lidas desde diferentes perspectivas, ofrecen distintos tipos de información. Nos fixamos, bueno, unha investigación, non era tanto do ámbito de historia, non? Pero era máis no ámbito da arte contemporánea, que se chamaba Rural decolonizado, e un pouco o que facíamos era tamén en torno á idea da memoria e desa relación, non? Cos veciños cos que falábamos, en torno a ver como, bueno, que procesos de subalternidade se estaban dando respecto dos coñecementos, das cosmovisións e das formas de estar no medio rural con respecto á cidade, e ver de alguma maneira que había un proceso tamén de colonialismo tamén, non? Nestas formas de estar. O que facíamos era como a través de, non veño, o sea, para situar, non veño a contar moi conto do traballo, pero para situar a pregunta. O que facíamos era como metodoloxías de conversar camiñando cos veciños destas aldeas nas que de alguma maneira, bueno, estábamos ou intervíamos, non? E entón, un pouco para superar esa idea de que esa memoria ou esas memorias de vida queden a pé de páxina. Entón, como facíamos esa conversa entre nós como investigadores e eles como investigados, pero a vez investigadores, para intentar dirimir ese conflito que se pode dar entre ese investigador que ven como ese suposto dios que desde arriba ve todo, non? E fai ese análise, non? Entón, logo facíamos, tamén se grababa con cámara, nós tamén aparecíamos aí, porque ao final non estábamos tan fora. Claro, e xa empezaba a haber un pequeno reto, que nesa conversa xa podes estar sesgando parte da conversa, entón tamén había que ter cuidado, non? Pero, bueno, neso, intentar limar eso, e logo, creo que unha solución é tamén saber cal é o espacio de enunciación no que ti te pos, non? Inicialmente, non? Situar eso, que esta conversa, que tamén, bueno, e desde aí tamén facer ese diálogo. Entón, bueno, un dos retos que se nos planteaba a nós era
nos facíamos estas conversas camiñadas, máis ou menos en torno a 2 horas, nun espacio cotiades das persoas para ir xerando un espacio cómodo no que ir transitando esta conversa, e se notaba como a medida que sucedía a conversa se iba dando un espacio moito máis cómodo para as persoas cos que falábamos, porque senón esa idea de estar sentados sempre parece que hai unha distancia moi grande entre esa idea de investigador, investigado, etc. Pero, e creo que foi rica toda a conversa que se deu e todo o que saiu dai. Entón, logo despois, para mí, un dos problemas que podemos ter tamén cando facemos este tipo de traballos, tanto no ámbito máis académico ou máis artístico, por exemplo, é ser uns extractivistas epistémicos, non? Nos chegamos, sacamos toda esa información, nos logo a depuramos, publicamos o noso paper, entonces con esa comunidade xa non volvemos a dialogar, cando estivemos sacando, non? Achuchando toda, non? Como que ten unha mina, non? E saca dai todos os... Estos son datos, ao final, tamén, non? Entón, claro, nós o que facíamos é que se vai moito en prácticas tamén participativas e logo facer unha xornada de evolución, non? Cando se fan procesos participativos, hai unha xornada de evolución con esas comunidades as que, de alguma maneira, se devolve, digamos, como esa información e o mellor esa información logo decantada por ese investigador a esa comunidade. Entón se fai unha exercicio de diálogo aí. Claro, para o noso problema que nos xurdiu iso era que nos, a hora de volver a esas comunidades cos vídeos xa procesados, un pouco co relato que íbamos a contar, claro, o vídeo lles interesaba unha mierda, porque lles parecía que non, o sea, que non era relevante, non aportaba nada, porque eles o que querían era un formato vídeo tamén, eles o que querían era un vídeo como máis turístico, das bondades da aldea, do bonita que é a aldea, da preciosidade, non? E claro, non o que nos interesaban eran outros relatos que se estaban dando aí, no que os contaban mellor pois as vidas das mulleres, como tiverían que emigrar, ou todos os problemas que tiñan desde a mellor unha perspectiva máis feminista, por exemplo. Pero claro, se chocaba con ese relato que eles querían dar da aldea. Entón, claro, para nós eso xerou moito conflito, porque, digamos, a nosa mirada que queríamos poñer, ou a nosa proposta como tamén casi editorial ou de investigación, chocaba moito coa que tiña esa comunidade. Entonces, ata que punto, entonces, digamos, é tan relevante esta xornada de evolución se non supón un cambio a hora de logo despois o que nos tamén queríamos relatar. Sí que para nós era algo importante, vale, que todos os contidos estiveran Creative Commons, que os puderan usar e todo eso, sí, non? Pero había ese conflito aí nesa devolución. Pois, bueno... Supoño que asumido, non sei, está aí. Tamén. Hai moitas cuestións aí no que comentas moi interesantes. Eu non lles teño a resolución, pero creo que vale a pena que as pensemos entre todos. A primeira, a relación que isto é algo que supoño que na antropoloxía está moi pensado e que nos acerca nesta práctica de traballar co funcional quizáis tamén os antropólogos un pouco nese sentido, de cal é a posición do investigador e cal é a outra posición, desde onde nos colocamos. Isto, falo un poquinho máis alto. Isto, eu, vamos, podería, é unha cuestión moi interesante, que vale a pena reflexionar sobre o asunto. Non teño feito unha reflexión moi sistematizada, pero, por exemplo, no meu caso, en parte sería unha especie de antropóloga que é parte da comunidade, non? Creo que eso facilita moitas cousas, porque hai unha relación de confianza, que non son un ser extraño. Nalgúns casos. Noutros casos, chego a unha delegación de medio rural, preséntome ali para ver como traballaban sobre o terreo os auxiliares topográficos de concentración parcelaria, e a relación que se establece é outra, tamén porque eles están colocados desde outro lugar. Bueno, por outro lado, nas dúas posicións non sempre non é igual dirixirse a unha persoa no seu desempeño da labor profesional que preguntarlle sobre cuestións de militancia política ou da súa historia de vida. Entón, é unha cuestión... Bueno, polo menos vale a pena preguntarse e tratar de optar pola forma menos... Supoño que distintas posicións teñen as súas... ofrecen
digamos, facilidades e tamén ofrecen algunhas limitacións. Non sei, podemos darlle voltas a isto. Bueno, é verdad que outro día escoiteiche a expresión extractivismo académico e anoteina precisamente para rescatalo hoxe, non me acordei, moitas gracias, porque me parece moi apropiada, non? Moitas veces vamos cheos de razón, molestar no seu tempo durante horas a unha persoa que nos brinda a súa memoria, a súa familia, todo, e logo ni siquiera volvemos para dar as gracias ou para dicir que pasou. Eu creo que xa con decir, bueno, isto foi moi ben, gracias, ou volver a tomar un café, ou cousas así que ás veces ni siquiera temos esa consciência, xa sería importante, non? A veces fallamos aí. A cuestión dese extractivismo é importante tamén para pensar que é o que estamos facendo. Ser produtores de papers en cadena ou outra cousa. Houve unha persoa que case non me deixa entrar de todas as que fui entrevistar, que foi dificultoso entrar pola porta, porque non quería saber nada do ámbito académico, quizáis con razón. Foi a única tamén que non me deixou gravar a entrevista. E hoxe en día é un amigo, é unha das cousas máis bonitas que me trouxe facer a tese de doutoramento. Pero tamén en moitas outras ocasións non cheguei a dar as gracias antes de que fora demasiado tarde, porque a maior parte destas persoas xa non está. Entón, é importante tamén ser respetuosos e serios nese sentido. En relación á última parte, pois, non sei, supoño que tamén merece unha reflexión sobre estas distintas formas de ver que se siguen cambiando e modificando. Son cuestións moi importantes todas estas. É un fan. Esta persoa que te refires é un fan. É un fan? Sí, porque digo que ti non fixeche referencia por modestia, porque claro, se chamaras xornada de devolución, pois soaría moi ben, pero ti faz algo de xornadas de devolución, non? Bueno, pero porque gracias a que hai personas que che convidan a facer cousas, pero igual entonces encontras que hai xente que ademais de terche falado a ti durante horas, resulta que te vai a escoitar. Entón eu sempre sinto que me están permanentemente dando e que eu non estou logrando. Tamén por eso é importante que tratemos na medida das nosas limitacións de facer calquer traballo, neste caso o traballo de historiador e historiador, pero se fora de mestre, se fora de lingüista ou mesmo, coa máxima seriedade porque o merece, e merecen as persoas que están aí. Obviamente, se falamos de outro tipo de perfis, pois as cousas poden se complicar, tamén, Buenos días a todas e todos. Digamos, partindo máis que nada do que ten que ver co que presentaba aquí nesta exposición vosa, posible tamén un pouco que sea compañeiro respecto desta reflexión, ¿no?, que suscita todo o que usted expuso aquí. En tanto que ten que ver, digamos, entre outras cuestións, porque eu iba mirando e sobre todo el recruzamento das fontes, ¿no?, cada unha con as súas propias peculiaridades e particularidades, lo que pode ser unha fonte producida por a propia administración burocrática, que é o que falaba o profesor Cabo ao comezo, da burocracia, e ese recruzamento con a fonte oral, de como vai, digamos, entrelazándose, digamos, lo que ten que ser a argamasa por acá o historiador trabaxa, vai dándole forma ao seu obxeto, porque o historiador construye o seu propio obxeto. E eu iba mirando como se iban entrelazando estas fontes, claro, recordaba claramente en canto ao que entender ese proceso que vostede nos comentaba respecto deste molar en común, que ten que ver con o que decía recién o compañero respecto desto das hegemonías e das culturas clases subalternas. E eu pensaba, pero nítidamente, que ten que ver coa interpretación, coa luz, coa que non enfoca o seu tema de estudo,
pensamos claramente en una expresión, que para mí es una de las expresiones literarias, la poesía más grande que puede haber de uno de los científicos más interdisciplinares que tuvo a humanidade no século XIX, que é Carlos Marx, que decía todo o sólido desvanécese, todo o sagrado profánese, ¿no? Que ten que ver con esto que mencionaba de aquela fonte recurrente por parte da administración de, digamos, querer transformar unha forma de vida, un conjunto societal que ten unha maneira de facer e que pretende ser sustituída por unha lectura do racionalismo de como deben de funcionar as cousas nunha economía de mercado. E que, por outra banda, vostede mencionaba esa reciprocidade que existía nesa sociedade na cal se trabajaba, se producía, se obtiñan aqueles recursos necesarios para reproducir a vida material das persoas. E que, sin embargo, era visto como algo irracional, máis claramente expresado na fonte escrita. Entón, justamente esta posibilidade, ¿no?, de, obviamente, os datos fácticos son importantes e é importante a interpretación que facemos nós e é importante tamén a perspectiva de cada chegamos, porque seguramente a miña perspectiva será diferente da vosa e será diferente da calquera que estamos aquí. Pero esos mesmos feitos postos en relación, digamos, ao momento de nós escribir a historia, que finalmente somos os que ponemos, digamos, a pluma ao momento de relatar, de contar. E o que sucede, claro, neste caso, queda moi en evidencia esas diferentes realidades que hai na sociedade. ¿Sí? Se acaso existe unha realidade, ¿no? Porque uno dos grandes temas sobre os que convida a reflexionar toda esta cuestión, o que decía o compañeiro respecto de Pinocchio, ¿no? Las múltiples realidades que existen en unha sociedade e a que nos tentamos a chegarnos. E en ese sentido, claro, é interesante porque aparece esa construcción por parte de un Estado nunha situación moi peculiar, como era a do régimen franquista, en ese avanzar como unha aplanadora na construcción de unha hegemonía e esas outras contrahegemonías ou contraculturas que, digamos, responden a saberes que non se construen dende os saberes iluminados polo Estado. Entón, en ese sentido, sí que parece sumamente interesante o recurso, sobre todo para nós que dedicamos a historia contemporánea, o recurso a estas fontes que permítenos, digamos, poner en cuestión a existencia de unha verdade oficial ou de unha verdade instituída. Entón, en ese sentido, realmente parece sumamente representativo das posibilidades a exploración que nos dá a fonte oral. Non é unha consulta, é unha reflexión, e se agradezo por haberme permitido reflexionar sobre isto e as intervencións do resto dos compañeros que son as que van permitiendo que construamos o pensamiento. Lamento que non teña unha pregunta, pero bueno, son así. Moitas gracias. Totalmente de acordo con todo o que comentas. Sí, bueno, pues buenos días. Muchas gracias por la charla. Como dijeron todos los compañeros, realmente es que permite que pensemos un poco sobre estas cosas. Yo simplemente quería sumarme a lo que básicamente estamos diciendo todos, que la fuente oral es muchísimo más importante de lo que es y muchísimo más rica de lo que normalmente se dice. Yo soy profe de secundaria y tengo mucho alumnado gitano. Y realmente es un ejemplo perfecto para lo que estamos comentando aquí. Que, pues bueno, la fuente oral permite, yo creo, hacer una historia mucho más objetiva y más científica y precisa que simplemente las fuentes escritas, que muchas veces hay partes de la historia que simplemente no mencionan. Estos niños gitanos que tienen 13 años son de todos los compañeros de la clase los que saben, pues no lo sé, porque se lo cuentan en su casa, están mucho más informados de la historia reciente de lo que sus compañeros, pues que no son gitanos. Entonces, pues yo tengo niños, esos gitanos de 13 años, que saben en qué lugar del pueblo fusilaban a la gente. Saben que su propia familia no es originaria de aquí de Galicia, que vienen de otras zonas de España. Y me lo cuentan, me dicen, profe,
es que nosotros no venimos de Galicia, venimos de otro sitio de España, pero nos tuvimos que marchar por la guerra. Y hubo muchísima represión durante la guerra civil, no solo a los maestros de la República o a la gente que no comulgaba con el régimen, o simplemente a la gente que, por lo que fuera, no, pues eso no era adecuada. Hubo también mucha represión contra minorías como los gitanos, un poquito como lo que, o relacionado con lo que pasaba en Alemania con los judíos. Y son una gente que están aquí, forman parte de nuestra sociedad y muchas veces ni siquiera se les tiene en cuenta. Entonces es muy interesante la fuente oral, yo creo, para darnos cuenta de eso realmente. Porque eso, son niños de 15 años que, y lo que decíamos, lo que mencionabas tú de que antes había una relación entre la gente que vivía en una posición más cercana, entre los gitanos siguen manteniendo eso, siguen manteniendo las comidas en el río, siguen manteniendo en su culto pues cantar, pues cantos orales, un montón de patrimonio que ellos mantienen vivo. Y es una pena que por no hacer más uso de la fuente oral variada y sin prejuicios ni el racismo, pues que nos quedemos cortos a la hora de hacer historia o de... Yo soy filóloga y realmente utilizar la fuente oral te abre mucho la mente para cuando estás leyendo hachas, que son unos textos escritos con alfabeto hebreo o árabe, pero en romance, o sea, digamos en castellano escrito con alfabeto hebreo, y te abre mucho la mente para pensar, ¿qué significa esto? Significa esto que en la Edad Media había muchísima más permeabilidad cultural de la que parece que hay sin verdad, o sea que, bueno, era eso, era básicamente sumarle al legazo de la fuente oral y de que la vida de una persona, aunque no nos interese, pues yo qué sé, específicamente porque no la conocemos, nos puede abrir realmente mucho a nuestra propia historia. Y eso, y muchas gracias. Y a todos los compañeros. Porque a mí sí que es interesante. Además, un exemplo do gitano moi expresivo tamén de outro suxeito totalmente invisibilizado de calquera tipo de historia. Totalmente, totalmente. E tamén outro bon exemplo de cultura, da fortaleza da cultura oral, da memoria, da transmisión, que aínda se mantén con forza. Y te sorprende muchísimo, yo que sé, el otro día, pues estos niños, por ejemplo, saben que hay petroglifos y dónde están alrededor del libro. Y los niños que viven allí, pues igual ni lo saben. Quiero decir que hay que mirar un poco todas las perspectivas y igual te das cuenta de que